Lémbrome do día en que decidín escribir un libro a partir dos anuncios por palabras dos xornais. Que por que me despediron? Xa contei ben veces, pero non me hace facer mal contalo unha vez máis. Así polo menos desafago. E ademais non me despediron a min só. Por desgraza a min tamén. Despedíronme por falta de sensibilidade artística. Non miña, senón do xefe. E dos clientes tamén. Que por iso non despiden a ninguén? Non me quedé. Voulle explicar. Elías e máis eu traballábamos en Unión Luminoso, unha empresa que fabrica e instala rótulos nos comercios. Eche unha empresa pequena, 7 empregados máis o xefe. Eu encargábame do tallar. Eu colocaba os rótulos dos comercios. Déxame seguir, Elías. Don Celso, o xefe, era quen falaba cos clientes e deseñaba os rótulos. Non dábamos atendido tanto en traballo, íbanos bastante ben. Ata que un día chegou a encarga dun rótulo para aquel bar de Roupar de Abaixo. Por favor, o dono quería que o rótulo puxese Cafetería Kentucky en letras vermellas co fondo da bandeira americana, como se Roupar foxe o salvaxe oeste. A min aquilo pareceume un atentado ecolóxico, así que falei con este e fixemos unha mellora no chollo. Se algún día pasa por Roupar, verá o rótulo con novo nome da cafetería A Frecha Verde, en letras rosas sobre un bosque de bidueiros. Eu esmereime co mecanismo, de maneira que as letras se ian acendendo pouco a pouco, ás vez que os bidueiros iban cobrando cada vez máis intensidade, tanta intensidade que nin bidueiros parecía. Moito protestou do bar, pero eu aplaqueino inventando unha historia. Díxenlle que o tema do oeste americano estaba ben, pero que Kentucky estaba moi visto. En cambio, a Frecha Verde era algo novidoso, unha cousa das tribos indias para marcar os novos territorios. E como para a cafetería, Roupar era un novo territorio a conquistar, pois de aí o rótulo. A explicación dos bidueiros foi máis sinxela. Como Roupar está cheo de bidueiros, axiña home identificouse que a idea. Que non dou chegado ao despido? Dou. Elías e Meseu, entusiasmados pola idea, comezamos a mellorar as encargas, facendo pequenos cambios. Pero todo se estropeou co rótulo para aquel gimnasio de Ponte de Lume. Un rótulo con dúas palabras ben grandes en vermello, Muscle Man, e a carón delas un tipo destos que erguen pesas cos músculos ben quitados para fora. Muscle Man, en Pontedeume. A min aquilo pareceme unha aberración, así que falei con este. Cambiamos aquela americanada de Muscle Man por a forza da razón. Reparen que as dúas veñen dicindo o mesmo, porque que é o que define os homes? A razón. E que é o que pretende un ximnasio? Pois fortalecer todos os músculos do corpo. Daquela, a forza da razón era a frase que resumía realmente a idea, non lle parece? Que de que me río? Cando foi Elías instalar aquel rótulo ali, ele empezou a explicar as avantaxes do cambio, o tipo do ximnasio, o mamalón a que le ergueu 1,5 metros no aire, pensei que o mataba. Oh, meu Deus! E aí rematou o noso intento de facer rótulos artísticos. O mamalón do xefe chamounos ao despacho. Ni nos deixou falar coa historia aquela de que o cliente sempre ten a razón. Eu preguntei, ainda que sexa parvo? El díxome, ainda que sexa parvo, quen paga manda. Aquela mesma mañá nos botou do traballo. Ata hoxe. E aquí estamos, no paro, que non hai moitas empresas que se dediquen aos rótulos. E por riba, todos os días, cando leo o xornal, bato co anuncio de Unión Luminoso, buscando xente para o noso antigo traballo. Pero levan máis dun mes co anuncio e aínda non liberan dar con ninguén. Non lles vexes nada doado topar tan xente tan competente como nós. Lémbrome da estantería de libros de meu pai. Nel había algúns títulos que nunca esquecerei. De neno, aos 4 ou 5 anos da súa idade, a Marcelino comezou a visitar ese animal invisible da fauna ibérica, que se chama gatipera. Gatipera. Eu estaba totalmente convencida de que era a mellor de todas as que nos dedicábamos a este traballo. E iso que hai bastante competencia. Pero a min isto dos asuntos sentimentais dábanseme moi ben. Xa vedes que teño unha axencia matrimoniaria. Levo 5 anos no empleo. E pois, vivo ben e o traballo prospera. Dende hai 2 meses estou informatizada. E non deixo de maravillarme cada día que cunha boa base de datos que lle dou ao ordenador faime todo o traballo só.
Todo isto ata día en que recibín aquela extraña chamada. Descolguei o teléfono e logo dos autos de rigor escoitei. Vostede podería topar unha parella para min, aínda que eu fose alguén de características inusuais? Sí, Madia leva. E poderíame recibir unha hora na que eu teña unha garantía de que vai haber unha total discreción? Chío, por que non? Podería vir a eso das 8, que xa será noitiña e eu xa terei pechado. Adiante. Corríxame se me equivoco, pero ten vostede toda a pinta de ser un unicornio. E vostede unha humana. E se me permite dicilo, unha humana bastante abraiada. De todas maneiras, iso do unicornio non é do todo correcto, porque non sei se se decatou de que son unha femia, ou sexa, unha unicornia. Se quere, podeme chamar Uni. Pois ben, señorita Uni, vostede dirá cal é o motivo da súa visita. Pois mire, atópome soa. Estou en idade reproductora e necesito encontrar un unicornio dos que ainda quedan polas fragas galegas, para así formar unha nova parella e ter descendencia. E polos cartos non se preocupe, que eu teño coñecemento dun tesouro agachado. Imos logo. Teño a solución perfecta. Pero a quen se lle ocorre? O gatipedro non. Ben coñeces o animal, que coincidimos unha tempada na fraga de Esmelle, en Miranda. O único que ten en común connosco é o corno no medio da testa. Pero aí acaban as semellanzas. Quita dai. Pois entón o que ten que buscar é un unicornio azul macho. De verdade que non se cree capaz? Esas últimas palabras chegaronme ata o máis fondo. Dende logo, este era un traballo para min. O bon nome da xencia estaba en xogo. Eu sempre pensei que as especies en perigo de extinción se lles tiña que botar unha man. Pois ben, aquí estou. Levo un mes percorrendo as fragas de toda Galicia en busca dun unicornio azul macho. Por agora non me acompañou a sorte, pero se vostedes ven algún, por favor, chámeme ao meu número de teléfono. Lémbrome dos 8 anos que pasei estudando na Universidade da Laboral, en Xixón, e daquelas longas tardes de inverno en que estudábamos no noso cuarto. Mentres, fora, chovía e chovía e chovía. Boas noites, don Pedro. Perdeu que chame a estas horas, pero é para lle dicir que hoxe pasei todo o día facéndolle as entrevistas aos candidatos. Mañá, a primeira hora, heille mandar por mensaxeiros un informe co resumo de todas elas. Ainda houbo, ben deles. Presentáronse 12. Só hai un pedazo que acabei co último. Pois, se quere que yo adiante xa, na miña opinión, hai un candidato que merece o posto moi por riba dos outros. Paréceme que encaixa a perfección. Sí, xa me alegrei eu tamén, que este é un oficio nun que non é dado a topar as persoas idóneas. E que algún problema sí que hai. Por iso chamaba, para lle consultar.
Verá, non sei como lle dicir, pero é que me atopei un pouco extraño mentre falaba co derradeiro candidato. Mire, a cousa xa non empezou dun xeito normal. Díxenlle por teléfono que o recibía ás 4, pero el insistiu en que o pasase para o final, para as 8, cando xa vai vencido o día. Sí, xa sei que iso non é nada raro. Mesmo podería ser que agora tivese outro traballo e non quixese faltar unha tarde a él. Pero é que logo, xa no despacho, pediume que pechase as persianas, que lle molestaba a pouca luz que entraba. E a fe, que debe ser certo que lle molesta, que estaba pálido, dispensando, como calquera dos nosos clientes. Claro que hai de todo entre os nosos clientes, don Pedro. É que non me expliquei ben. Referíame aos finados, os que ocupan os nosos ataúdes. Ai, amable si que era, e máis ben. Notábase que era de boa xente. Mesmo me falou dun conde que vea na súa familia ou algo así. Non, que va. El dicía que o soldo era a cousa secundaria, que estaba disposto a cobrar algo menos coa condición de que lle deixásemos dormir no almacén noso, que se que está feito a dormir en sitios así. E logo, por que me pregunta pola roupa, don Pedro? Pois mire, viña todo de negro, a gasoforra dunha capa, que era vermello, porque lle traía unha capa, sabe? Desas tan elegantes que aínda levan algúns deses persoaxes que saen nas revistas. Sí, pero como sabe vostede iso, don Pedro? Xusto como vostede di. Tiña dous dentes algo máis longos que ben se lle vían cando sonrían. Xa me chamaron a miña atención, non se pense. Acento estranxeiro? Pois, agora que o di, falaba ben a nosa lingua, pero é verdade que tiña un aquel. Díxome que pasaron unha longa tempada en... xa non me lembro ben. Un país deses que andan agora tan revoltos co da perestroika. Checoslovaquia ou Romanía. Eu non me lembro ben. Xa sabe que para isto dos nomes son un caso. Sí, anda polo almacén. Díxome que quería ver os ataúdes que fabricamos. Eu por min, a verdade, é que xa palabraba hoxe o emprego con el. Non me chame esas cousas, don Pedro. Eu xa sei que moi listo non sou, pero tampouco é para se poñer así comigo. Un vampiro. E di que atacan pola noite. Que cravan os dentes no pescozo e logo zugan o sangue. Por iso miraba tanto para o meu pescozo, que ata mo babou. Don Pedro, que se foi a luz. Non vexo nada. Don Pedro, segue vostede aí? ¡Ah! Veloz y fatigada, la golondrina que de aquí se va.